estáis facendo unha serie de reivindicacións. Sí, bueno, o sábado tivemos unha asamblea na cal participaron perto de 400 traballadores e traballadores do consorcio, no cal se acordou unha serie de accións e mobilizacións con dous obxectivos. O primeiro é que as oposicións continuaran segundo os prazos establecidos, que realmente non impedira realizar as probas naqueles centros de traballo no cal se estaban constituídos os tribunais, evidentemente rexeitar e denunciar a actitude do Partido Popular por non poder constituir os tribunais ali onde xa eles tiñan nomeado, normalmente xa o personal que representaba os concellos, ou noutros casos que retirou, o que invalida que se poidan realizar as probas segundo estaba determinado, e por outro lado por reafirmarnos no carácter público que ten que ter o consorcio por un servicio que presta realmente necesario, prioritario e fundamental para a sociedade galega. Mañá empezáis un encerro atacando, tenes pensado Sí, entre outras accións que vamos a cabo, como dicía antes, que foi a concentración onte xa dos traballadores e traballadores que participaron na asamblea, hoxe esta concentración de delegados e delegadas do consorcio da CIGA, e mañán ás 11:15 iniciaremos un peche no consorcio que evidentemente sin días, sin poñer o día de remate, co obxectivo eso, de que se realicen realmente as oposicións xa, e por outro lado que non se poña en tela de xuicio pois o carácter público do consorcio nin os servicios que está prestando que son realmente elementais e fundamentais se queremos cambiar cara a unha sociedade de maior benestar. Pero que sería necesario para que non tivese lugar mañá o encerro, unha chamada? Bueno, tiría lugar de que realmente o consorcio se comprometera a continuar co proceso tal como estaba establecido naqueles centros de traballo que non hai impedimento para conformar na súa totalidade a Comisión de Valoración, é dicir, o que é os tribunais. Entón, se dera esa rectificación a respecto da decisión que tomaron gobernos, pois, bueno, nós evidentemente levantaríamos o peche, aínda que nos queda unha segunda loita importante, se evidentemente as declaracións que puxemos ao día Núñez Feijóo as leva a cabo, que é primeiro poñer en tela de xuicio o propio consorcio e segundo, poñer tamén en tela de xuicio o seu carácter público.